Antonio Fraguas e os seus mestres. Cando naceu Antonio, o seu pai marchara para traballar ao Brasil. Cando volveu, o neno tiña xa 7 anos e o seu pai contáballe dalá. Eu traballaba na construción da vía do tren. Moita pedra piquei para asentar as travesas. E había locomotoras? Eu poderei guiar unha locomotora? Pois sí, neno. Se un día volvemos ao Brasil, guiarás unha locomotora. Pero tens que estudar e prepararte ben. Cando tiña 5 anos, a súa nai comprárlle un silabario, co que foi aprendendo as primeiras letras. Veña, repasas outra vez. O A, o B, o C, o... Acórdate polo dedo, neno. Ah, é certo. O D. Gracias, mamá Antonia. Desde os 5 aos 11 anos, Antonio foi á escola pública que había en Loureiro. Pero non aprendeu nada, e iso que o mestre estaba casado cunha tía súa. Vai á escola, pero non sabe nada. Xa anda polos 11 anos e ainda lé moi mal, Teresa. Porque ese cuñado teu, o Celestino, como mestre non vale nada. Mellor sería mandar ao rapaz á escola do conde de Cabanelas, na Lama. Diso nada, o Celestino é moi listo e aprende ben os nenos. Será o rapaz que está saindo moi túzaro. Pois eu non me conformo, Manuel. Vou ir falar co crego don Isidoro que lle dá clase a algúns nenos, a ver se mo colle. E despois foi ás clases do crego don Isidoro. Pero pouco durou, porque o crego botou unha xiña, queixábase de que o rapaz non poñía atención no traballo. Outra vez mandouno para casa don Isidoro. Non quero ver máis a ese rapaz nas miñas clases. Non está atento. Queda como un pasmón a mirar pola fiestra as polas dos castiñeiros. E hoxe, cando lle preguntei por que non lía, contestoume que era porque tiña preguiza. Así que non quero ver máis nas miñas clases. Por aquela época, os pais de Antonio deciden emigrar ao Brasil. As terras non dan para máis. E aínda que vayas traballar de canteiro cando te chaman, isto non ten traza, Manuel. Non sei que imos facer. Antes de pasar fame aquí, marchamos os 3 para Brasil. Alí hai traballo da bondo. E seguro que me han de coller de encargado da construcción das vías do tren. Pa, ti coidas que alá podo ser maquinista do tren? Para ser maquinista do tren hai que prepararse moito, Antonio. Marcharemos para Brasil dentro de 6 meses, así que ti vas á escola e vas a aprender moito, estamos? Sí, papá, esforzareime moito para prepararme ben. Pero non vai ir á escola do teu cuñado, Manuel. En Famelga está a poñer clases de pago un mestre que traballaba na escola da Lama. Vai ir alá, que non está tan lonxe. E Antonio foi á clase en Famelga. A xiña destacou entre os mellores alumnos. E cando rematou o tempo, o mestre falou co seu pai. Señor Fraguas, non leve o rapaz ao Brasil, que lle vale moito. Deille unha carreriña en Pontevedra. Non, Antonio, non temos medios económicos para estudarlo. Pode facer o bacharelato, e se lle vai ben, ir facendo a carreira de mestre. Non lle ha custar moito. Se quere, eu podo prepararlo para o examen de ingreso. O pai baixou contento de Famelga, o ser a primeira vez que un mestre lle falaba ben do seu fillo. Pero tamén moi confundido, porque a proposta de don Antonio podía desbaratar os seus plans de emigrar. Iso foi o que me dixo, Teresa, tal como cho conto. Por non se fale máis, Manuel. Este mestre a min enche mo ollo. E se el di que o rapaz vale pa estudar, pois ha de estudar, aínda que tiñamos que andar arrastrándonos polo chan. Ben, hai que botarlle terra a viaxe e facer pola vida en Cotobate. Que grande maquinista vai perder o Brasil. En xuño, Antonio aproba o examen de ingreso no Instituto de Pontevedra. Prepárase durante o verán co mestre de Famelga. E aproba en setembro por libre o primeiro curso. Manuel, o mestre di que xa pouco lle pode aprender ao rapaz, que o mellor sería que se matriculase polo oficial, para ir á clase todos os días. Pero Teresa, non vai a ir de Loureiro a Pontevedra cada día, para iso habería que pagarlle unha pensión en Pontevedra. Pois hai que pagarlle unha pensión pola semana, faise. Mira ti, ao cabo non era tan túzaro como pensabas. Pasou a ser un alumno máis no instituto. A xiña se decatou de que aquel era un mundo moi distinto ao seu. A maioría de compañeros falaban en castelán, eran fillos de familias importantes. Antonio, e tú de onde eres?
Eu, do Quinteiro de Abaixo, na aldea de Xuela. E iso onde está? Na parroquia de Loureiro, concello de Cotobade. E está moi lejos? A máis de 20 km. Uf, non me extraña que teña Ben Antonio el de la aldea. Pero no instituto atopou os mestres que o axudaron e lle fixeron mirar a vida doutro xeito. Un deles foi Alfonso Rodríguez Castelao, profesor auxiliar de debuxo. Non lle tomes a mal o que che digan por ser da aldea, pero tampouco te deixes asoballar. A xente do rural ten unha cultura de seu, a propia tradicional de Galicia, que non é menos que a da xente da vila. Xa o sei, don Daniel, teña faxenda o ser da aldea e de Cotobade ainda máis. Así me gusta, e coa lingua aínda con sintas menos. O galego ten unha historia tan gloriosa como o castelán, é a obra mestra do noso povo. Non se apure, don Daniel, eu expresome moito mellor en lingua galega e non teño pensado cambiar de maneiras. Pero o profesor que máis o influiu foi Antón Losada Diéguez, dunha familia fidalga de Boborás, preto do Carballiño. Antón, ti és dunha aldea situada ao pé do monte, onde se conservan mellor as bellas crenzas e tradicións. Ti mellor que ninguén és o axeitado para recollelas e estudarlas. En toda Europa, científicos e artistas están a estudar a cultura popular, que antes era ignorada e desprezada. En Galicia, algúns xa empezaron, pero aínda hai moito por facer. E falando en concreto, que hai que facer para estudar esa cultura? Pois recoller e analizar toda a literatura oral, as cantigas, os refráns, as lendas, tamén a música, as crenzas e os costumes. Todo iso que non se escribe, é toda esa cultura que está a desaparecer e hai que recoller, porque é a identidade do pobo galego. Así foron os 5 anos que pasou Antonio no Instituto de Pontevedra. Coñeceu o desprezo á cultura do pobo galego e a súa lingua, e decidiu dedicar a súa vida a coñecelas e defendelas. Antes de rematar o bacharelato, xa fundara con algúns compañeiros a Sociedade da Lingua, para defender o idioma galego. De Pontevedra saí para Santiago a estudar na Facultade de Filosofía e Letras. Foi historiador, xeógrafo, antropólogo, etnógrafo e obtivo os galardóns máis importantes de Galicia. Toda a miña vida ofrecínlle a Galicia. A ela dediquei todos os meus esforzos e o meu cariño. Xa o dixo Filgueira Valverde. Somos nós e os nosos mestres. Las bretas más esvaíense cuas rayolas do sol.